Non é novo que o goberno galego privatice centros de día, non é novo, como veremos, que o goberno galego ou a Xunta do Partido Popular demore durante máis de 2 anos a apertura de centros de infraestructuras que o goberno anterior deixou xa construídas á espera de que fosen ocupadas, e non é novo que, habendo milleiros de dependentes, case 60.000 dependentes no noso país, cun dereito a prestación recoñecido e a espera de que a Xunta, de que a señora Mato, de que o señor Feijóllas fagan efectivas, a Xunta de Galiza priorice a provisión pública destes servizos, a provisión privada destes servizos, provisión privada accesível só a quen a poida pagar, deixando sen atender a demanda que existe a través de infraestructuras e de prazas que xa ten. Explícome. Hoxe imos falar da privatización dunha licitación publicada no Diario Oficial de Galiza o día 28 de xuño de 2011, de 4 centros, e ademais agrupada, un lote, a privatización en grupo de 4 centros de día na provincia de Pontevedra. O de Vigo, está aquí Santiago Domínguez, o portavoz do Grupo Municipal do BNG. En Cuntis, está aquí Belén Pazos, a portavoz do Grupo Municipal do BNG. En Baiona, está aquí tamén a compañeira Ana, concelleira do Bloque Nacionalista Galego. E tamén en Vila García, que non puido asistir por ter obrigas ou seno concello, pois unha representación do grupo municipal. Son 4, como digo, centros de día que se licitan conxuntamente, e isto xa hai que indicar por qué. O licitarse conxuntamente estáse xa de partida excluindo a pequenas entidades, a pequenas asociacións ou organizacións en fin de lucro, e reservando este contrato pola súa cuantía e polos requisitos de solvencia e capacidade que exixen a grandes empresas. Esta é unha primeira cuestión. Unha segunda cuestión que eu creo que tamén hai que salientar, que estamos falando de 4 centros de día, e está na documentación que tedes aí, xa di na primeira páxina do prego de cláusulas administrativas, cunha capacidade de 180 prazas no seu conxunto, 80 prazas no centro de Vigo, 40 nos de Baiona e Cuntis, e 20 no de Vila García, e, sen embargo, por razóns orzamentais, o consorcio únicamente vai sacar a licitación 96 prazas. Prácticamente a metade, pouco máis da metade. Agora comentarán os compañeros e as compañeiras, nin en Vila García, nin en Cuntis, nin en Baiona, nin en Vigo, está justificado que se saquen únicamente a concurso, que se vayan a abrir únicamente a metade das prazas coas que contan estes centros de día, cando hai milleiros de dependentes a espera e milleiros de dependentes que teñen que ir a centros de día privados ou a institucións privadas a receber unha atención que a Xunta de Galiza lles nega. Nos, por iso, o que presentamos é unha batería de iniciativas, como xa fixéramos cando se licitou conxuntamente tamén en 2 lotes centros de día na provincia da Coruña, cando se sacou tamén nesta mesma data a licitación conxunta de 3 centros de día na provincia de Ourense, na Rúa, en Allariz, en Manzaneda, en Maceda, e, desde logo, agora tamén no caso da provincia de Pontevedra. Preguntámonos por que esta licitación conxunta, por que esta privatización, cando estamos comprobando que privatización é igual a máis gasto, por tanto, menos eficiencia e, sobre todo, menos eficacia, un servizo de moito peor calidade. Están nos chegando moitísimas queixas de usuarios e de familiares de usuarios destes centros de día e destas residencias privatizadas pola Xunta de Galiza, e, desde logo, tamén preguntámonos por que non se reservan, en todo caso, estes contratos a entidades do terceiro sector. Coa legislación contractual na man, é posible reservar estes contratos a entidades sen ánimo de lucro, pero xa se ve que a idea da Xunta de Galiza é ben outra. Deixo-vos, entón, para comentar as circunstancias e a problemática concreta de cada un destes centros, con Santiago Domínguez, con Belén Pazos e con Ana Rodríguez de Baiona. Rodríguez. Sí. Vamos a ver, en Baiona... En Baiona firmouse o convenio da Xunta de Galiza co Concello de Baiona na víspera das municipais anteriores, o sea, hai 4 anos
en un mes. Licitar ao Concello, bueno, a empresa deran quiebra e tal, e paredme que se licitou por segunda vez o remate das obras por parte da Xunta. Ben, o centro leva construído cerca de 2 anos, máis menos. E, bueno, está ali morto de risa, non... a xente entra e sae, e dentro parece-me que de momento non entraron, pero bueno, que son todos os exteriores, os aparcamentos que ten o mesmo centro e aparcamento para todo o vecindario que chega, que chegue pois a unha praia, porque queda bastante cerca, e o que non nos parece lóxico é que de 40 plazas que poidera ter o centro de Baiona, que se liciten 21, cando o Concello de Baiona ten moitísimas máis persoas dependentes que 40, o sea, 40 xa sería poucas, pero bueno, é o que había, e que agora que nos los rebaixe a mitad de máis un. Bueno, no caso de Cuntis, igualmente, o centro de día está construído dende fai 2 anos. Non existe ali ningún tipo de control nin vixiancia por parte da Xunta de Galiza. Se están producindo roubos periódicos neste centro. Foi un investimento con fondos públicos de 1 millón de euros sobre o que non se está facendo, como digo, ningún tipo de control nin vixiancia. Se produciron durante estes 2 anos roubos de forma periódica. De feito, sabíamos que o consorcio tiña previsto unha partida destinada a reparar todas as deficiencias que se estaban producindo no centro precisamente pola falta de uso, precisamente por estos roubos que se estaban cometendo, e decir que o último intento de roubo se produciu o pasado venres. É un centro que ten 40 prazas de capacidade e que, como comentaba Carlos Aimeritz, pues vai a sair con 21 prazas. Isto é absolutamente insuficiente para a demanda que existe non únicamente en Cuntis, sino tamén na comarca. Na nosa comarca existen 2 centros de día, o centro de día de Portas e o centro de día de Varga, que están cubertos na súa totalidade. Non cubriría para nada, esas 21 prazas son absolutamente insuficientes para cubrir a demanda existente, e esta é a situación en Cuntis. Bueno, bo día. Co que respecta a Vigo, a verdade é que o caso é sangrante. Non digo sangrante porque unha cidade de 300.000 habitantes conta en estes momentos con 2 únicos centros de día públicos, feitos ademais os 2 e postos en marcha precisamente polo anterior goberno bipartito, e tamén deixado polo anterior goberno bipartito está este que ahora se licita, que se privatiza o de Vigo Valadares. Bueno, decir que son miles as persoas que en Vigo están en lista de agarda precisamente para poder entrar nunhas residencias públicas ou nos centros de días públicos, que funcionan centros de día privados que están tamén xa en estes momentos con un nivel de ocupación altísimo. Decir que estes 2 centros de día público que fixera o anterior goberno bipartito da Xunta teñen absolutamente todas as súas prazas, como non podía ser outro xeito por esta forte demanda, absolutamente ocupadas, e polo tanto é absolutamente sangrante que un centro con 80 prazas, con capacidade para 80 prazas, en unha cidade como Vigo se reduzca exactamente a mitade, 40 prazas. Pero ademais hai que decir unha cousa, e xa para rematar a miña intervención. Hai unha experiencia dun centro de día público posto en marcha con personal contratado directamente polo consorcio galego, e podo decirvos que na época onde o BNG tiña a responsabilidade da Concellería de Benestar Social, se fixe un estudio coas familias e se fixe un estudio tamén coas persoas dese propio centro, e o grado de satisfacción con personal directo contratado polo consorcio era de un sobresaínte, é dicir, a satisfacción de que a atención e da calidade de atención que recibían estas persoas era excelente. Polo tanto, non entendemos máis que por ese afán, como ben dicía o noso portavoz, por ese afán privatizador, non entendemos que algo tan importante como é a atención a estas persoas dependentes pois se deixe en mans privadas, e ademais, como ben dicía tamén Carlos, en mans de empresas que non teñen, que non van a ter como fin e como especialidade precisamente a atención, senón outra serie de cousas.